Sí, sí, bueno, si les parece, vamos, empezamos nosotros, ¿vale? Sí. Empezamos. Venga, dale. Vale, pues venga. Boa tarde a todos e a todas. Vamos a desenvolver as comisións previas ao pleno deste mes de xaneiro e, bueno, empezamos por orden que está establecido. Na primeira, a Comisión Informativa da Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Como sempre, no punto primeiro temos a aprobación da ata da sesión anterior, correspondente ao 11 de decembro. Se non hai alegacións, dámola por aprobada. Queda aprobada e despois ven unha serie de renuncias que diremos todas directamente, non? Renuncia de Susana Rodríguez Estevez ao cargo de deputada. Renuncia de Dona María Vaz Quintillán ao cargo de deputada, non está aquí, pero bueno. Renuncia de don Gonzalo Pérez Jácome ao cargo de diputado provincial. Aquí non é da conta, non? Alguén quere intervenir ou alguén? Sí, vale, pois veñas. Pues nada, daros as gracias a todos por a vosa colaboración. Estes son decisións que xa se tomaron cando se empezou esta legislatura e era o momento agora de formalizalas. Entón, en nombre da miña compañeira Marina Lleu, pois, que non está aquí, pero bueno, tamén presenta a súa renuncia, e xa no pleno nos despediremos. Exactamente. Bueno, ya, pero quero decir que aquí en as comisiones, pois eso. Moitas gracias a todos. Gracias. Marina non está. Gonzalo, tú non tienes nada, non, nada. A ver se non tampouco hablar. Tampouco vas a decir nada. Vale. No pleno tampouco. Yo no. Gonzalo non sei. Votamos a favor. Si no habla, votamos a favor. Hai que visto este cambio no Aparecer hai que votar a censura, votamos igual. Ao punto veña todos igual. Vale, aceptamos. Bueno, muy bien. Bueno, Sí, eso es verdad. Susana. Tenemos que quedar. Sí. Oye, pues sin negociarlo, ¿eh? Todo es negociable. Perdón. No importa. Bueno, non, unha cousiña. Bueno, eu ainda que vos pedirei no pleno, bueno, pois xa que interviu Susana, por lo menos dende a presidencia, creo que dende o grupo, dende logo, pero dende a presidencia eu tamén dou as gracias por o traballo feito e sobre todo por a actitud demostrada, vale? De todos modos, faremos con carácter máis formal no pleno. Vale? Ben. Perfecto. Bueno, entonces vámonos co punto número 5. Modificación das comisións informativas permanentes para o mandato 23-27. Hai un informe do señor secretario que se foi remitidos a todos, vale? Bueno, que non sei se alguén quere indicar algunha cuestión, e se non, pois é un informe que dil, se ele quere dicir algo, non quere dicir nada maiores, pois entonces nada, se alguén quere dicir algo, se non, que votes. Bueno, se non queren dicir nada, votamos logo. Non, bueno, pois veña. Logo, a favor do informe do secretario, por lo menos, estamos todos. Oye, Juan, vas a ter que poñer aquí que ganas todas as votacións. Vale. E por último, bueno, parte das mocións de urxencia, no punto 6, queda aprobado por unanimidade o quinto logo, e no punto 6 é un convenio entre o Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico e a Diputación Provincial de Ourense para o desenvolvemento do Centro de Innovación Territorial. Ten a palabra Jorge Pomar. Bueno, muchas gracias, presidente. Buenas tardes a todas y a todos. Como todos tenéis la documentación, esto viene ya de un protocolo que se firmó el 11 de abril del año pasado y es un convenio entre el Ministerio de Transición Ecológica y de Reto Demográfico y la Diputación Provincial de Ourense para poder tener la provincia de Ourense un centro de innovación territorial. Consideramos que dentro de las directrices provinciales era clave poder tener este centro de innovación territorial
Teniendo en cuenta que a día de hoy hay 24 en toda España, ¿no? Estamos hablando de provincias como Cuenca, Huesca, Jaén, León, Lugo, Palencia, Soria, Tarragona, y entendíamos que en la Diputación de Ourense no podía ser menos, ¿no? ¿Por qué lo traemos a comisión? Lo traemos a comisión porque es un convenio plurianual, entonces conlleva llevarlo a pleno, y estamos hablando de unas cuantías importantes porque son una cuantía de 850.000 euros en 4 años, de los cuales 510.000 euros aporta el Ministerio y la Diputación aporta 340.000 euros. Entendemos que es una buena noticia para la provincia después de unos meses de trabajo y también yendo de la mano con el Ministerio. Muchas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Empezamos por turno de intervencións. Grupo mixto. Sí. Ricardo non intervén. Democracia non intervén. BNG. Bueno, nós neste punto a verdade que temos dúbidas de exactamente para que vai servir. Agardamos que se nos poder aclararlas ao longo destes días. E depois vemos con certa preocupación que cada vez hai máis, non quero usar a palabra esta chiringuitos, pero porque isto tamén vimos que vai dar lugar a subsedes, o sea, non vai ser algo que simplemente na propia Diputación, sino que vai dar lugar a subsedes, e ao final temos os GDR, os polos de emprendemento. Agora vai haber este novo convenio para a innovación, non sei que. A verdade que semella que sería moito máis operativo ter un único espazo de referencia por comarca ou como se estimara para a ciudadanía, no que foran atendidos en todas as vertentes e onde se pudera dar toda a información en canto ás posibles axudas da administración pública, facilidades para chegar a aqueles axudas que se podan outorgar desde os distintos organismos e entidades, e tamén axuda na tramitación administrativa, que a veces parece unha pelexia máis que unha forma de axudar os nosos veciños e veciñas. Non? Entón, evidentemente, decir que non a que lle den a Diputación 510.000 euros para que faga unha labor que podemos entender que é positiva, é imposible, pero tamén nos gustaría que se madurara nesta outra idea, non? De que non há lugar a seguir montando cada vez máis oficinas de atención a cidadán, cada unha co seu, digamos, espazo acotado, sin chegar a realmente dar solucións integrais aos nosos veciños e veciñas. Eu acórdome daquelas famosas fundacións comarcais, como xa son algo maior, existían cando eu empecé a traballar, e aquelas desapareceron, despois viñeron os GDR, e cada vez estamos, parece ser que en unha dinámica de abrir oficinas para, se supón, axudar a ciudadanía, pero que cada vez complicamos máis a vida porque xa non saben nin a cal exactamente dirixirse. Entón, xa digo, entendemos dentro do bloque que, dende logo, sería moi importante a operatividade dun espazo común onde poder chegar a topar as respostas posibles a todas aquelas dúbidas que plantese a ciudadanía con respecto ás axudas, con respecto ás tramitacións de proxectos, etc. E non andar aquí cada un montando o seu cortijo, como lle queiramos chamar, para unha cousa concreta, pero que despois acabamos dicindo, non, vai a oficina do lado a ver se ali se dicen algo sobre a axuda a vivendo, ou ali sobre a oficina, sobre a axuda para a restauración, ou ali para abrir un negocio, ou ali para a axuda da seguridade social. Entón, sin desmerecer a posibilidade deste convenio, pois sí que nos gustaría que fora así, e non eso, outra vez, diversificar esforzos sin un nexo común, porque eu, na miña comarca en concreto, a de Alimaceda, vivímolo, porque temos o CDR, en Baños de Morgas agora está o polo de emprendemento, e despois, en moitos casos, incluso a oficina agraria comarcal, que incluso podía funcionar como un polo de coxestión de todas estas, unha oficina única, vamos a chamar, oficina única de atención ao cidadán, que ás veces tamén se fala disso. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí, boa tarde.
Bueno, nós tamén temos as nosas dúdas, o sea, temos claro cual é o continente, pero nos ofrece serias dúdas o contenido. Refírome a que, bueno, moitas veces cando estas subvencións sean neste caso de fondos europeos, como son moitas veces a Xunta de Galicia e tal, ou as institucións, a hora de concurrir, nos poñemos moi espléndidos na facer a memoria descriptiva para acadar, digamos, esa subvención, pero logo nos costa levar a cabo esa eficiencia ca que foi solicitada esa subvención. Nós lle daremos unha volta e logo non nos vamos a opoñer á mesma, pero sí nos ofrecen bastantes dudas sobre a viabilidade, non me refiero a viabilidade económica, sino a viabilidade por o cidadano deste polo novo do Centro de Innovación Territorial. Profundizaremos un pouco máis sobre o tema, nos vamos a pronunciar, por suposto, no pleno, aunque a postura do Partido Socialista non é opoñerse a esta subvención. Sí, moi ben, segundo turno. No, sí. Sí, tú, sí, segundo, vale. porque sí, xa está, segundo turno, sí. Bueno, pues intentaré aclarar un poco más, independientemente de que lo hablemos en el pleno, ¿no? Tanto Bernardo como Álvaro. Yo estoy totalmente de acuerdo que los ayuntamientos a día de hoy disponen de técnicos de empleo, hay GDRs, hay polos de emprendimiento. Claro que eso existe y no lo podemos negar, ¿no? Pero tenemos que partir de una base que es la clave de este proyecto, que nosotros no lo hemos diseñado, nos viene dado por el Ministerio, ¿vale? Primero. Segundo, todos estos centros de innovación territorial están coordinados por el Ministerio por un nodo que está en Ponferrada, que es la central de todos los centros de innovación territorial de toda España. Es decir, cuando estamos hablando del continente y hablamos de contenido, el contenido se le dará después, guiándose de lo que nos digan lo que es la central de coordinación a nivel España. Y esto no se basa en ayudas directas para creación de empleo como puede ser el GDR. No, no es eso. Aquí lo que se basa es en un centro de innovación territorial donde se basa en una cultura colaborativa y asociativa, que se pueden ver experiencias que se han hecho en Huesca, que se pueden extrapolar, imagínate, a San Juan de Río, por ejemplo, ¿no? O a Taboadela. Y esto va a ser un proyecto que va a ser de abajo arriba. Es decir, no va a diseñar la Diputación esto, sino que en el momento que tengamos el convenio firmado, porque ahora mismo lo único que estamos haciendo es poderlo llevar a pleno para que el señor presidente pueda firmar este convenio, es cuando ya en una reunión de coordinación, en este caso con el nodo que está en Ponferrada, donde se marcan las directrices y el proyecto. Pero esto, Bernardo, no es ayudas directas a un autónomo, sino lo que se trata es de asentamiento de la población con proyectos que podamos colaborar las administraciones públicas, pero y también viendo otras iniciativas que tuvieron éxito en otros sitios o iniciativas que surjan de aquí que puedan tener éxito en otras provincias. Es decir, estoy totalmente de acuerdo que a veces tanta información que viene de diferentes temas nos solapan unas a las otras, pero en este caso no es eso, es otro tipo de concepto de proyecto que luego en el momento que se esté firmado no hay ningún problema en sentarnos y poderlo diseñar conjuntamente. Gracias. Alguna intervención máis? Sí, perdón. Neste caso, deduzo que di o señor Kumar que non é unha oficina de atención directa á veciñanza, é máis ben de estudo, análise e conclusións. Correcto. O sea, non se vai atender a veciñanza directamente nesta unidade. Moitas gracias. Sí. Bueno, non sei se me quedei máis tranquilo ou menos, porque eu vou explicar. Claro, porque despois da intervención entendo que primeiro firmamos, despois vamos ver que facer. E a verdade é que eso... Non, a ver, de alguna forma eu interpreto, non, primeiro asinamos e despois xuntamos a ver que facer. Por lo menos está en Ponferrada, está cerca, eso xa é unha ventaxa, non o nodo, pero e eu, despois de ler o texto, a verdade é que sí que me daba a sensación de que se iban a crear como suboficinas, ou por lo menos que iba a haber unha
Eu iso foi o que interpretei da lectura, o mellor estou trabucado, pero o que interpretei, e tampouco, respecto ao que decía o compañero Valcarce, non me ten moito sentido que se vayan quedar oficinas polo territorio se non vai ser para interpelar directamente cos veciños. Para iso temos a todos xuntos nun espazo e que salgan aí ideas, non sei se me explico. Non? E despois tamén vin do propio convenio que isto vai poderse desenvolverse directamente con persoal propio da Diputación ou vai poder facerse a través de subcontratacións. Entonces, bueno, por eso digo que eu creo que sí, estou de acordo que se poderá falar despois, lóxicamente, vostedes terán a determinación, porque son un grupo de goberno, pero, bueno, creo que sí que sería importante compaxinar con esos outros actores xa que actúan sobre o territorio, por eso digo, porque senón acabamos con 50 historias donde ao final o cidadán que xa non sabe, a min pásame hasta non sei se a vostedes pasa, nos concellos pequenos isto é máis probable, o tema é que a xente xa non sabe nin a onde ir a pedir un permiso de queimas ou un permiso de cortas, porque empezan a falar de un sitio e do outro e acaban perdéndose no barullo de a onde teñen que ir, e xa non digo para cousas máis complexas como son a tramitación das subvencións, proxectos, etc. Entón, por eso, as miñas dúbidas, e así as expreso, e xa digo, claro, ao final, dices, bueno, que nos van a dar 500 e pico mil euros, perfecto, benvido sexa, pero que sexan coa intencionalidade de desenvolver algo concreto, porque senón volvemos a estar en algo que é moi propio do Estado español, que montarnos películas e non sacar nada en concreto, nada máis. Alguén máis? Sí, por alusións. No, simplemente, Bernardo, punto 9 de la parte expositiva. Bien hay claro que para ejecutar este proyecto hay que ir de la mano con los grupos de acción local, GDRs, etc. y ayuntamientos. Lo pone clarísimo. Vale. Bueno, pues votamos. Por favor. Los demais, abstéñense. Vale, reservan os votos. Moi ben. Moción de urgencia non hai. Rogo por pregunta, non sei se hai alguna. Se non. Sí. Eu, pola parte de transparencia, preguntei aquí, fará, non quero mentir, 2 meses, creo. E é un pouco relacionado con isto que estamos a falar agora, ainda que xa tan esencialmente. En novembro do 2024 chamarnos ao Concello de Allariz que había que colocar urxentemente unhas marquesinas. Novembro do 2024. E máis, como empezábamos a montaxe de Nadal, acordome perfectamente que para a conexión eléctrica tuvemos que chamar hasta un electricista externo, porque nós non dábamos feito, estábamos que a montaxe de Nadal, pero claro, como era moita prisa e había que facelo, non nos chegara a comunicación hasta ese momento, pero, home, pois, moi ben, o que falamos, non? Ven chica marquesina, poñenche, pois, estupendo, vamos a ver. As marquesinas do comercio, Pero son os... Sí, bueno, pero son... Sí. Consignas, vale. Estamos en xaneiro do 2027. Non funciona. Ainda ninguén se puxo en contacto cos nosos comerciantes para poñer en marcha isto. Levamos un ano e pico, eran fondos europeos. Eu xa preguntei aquí en algunha ocasión e a verdade é que non sei nin que explicarlles aos meus veciños, porque ás veces nos preguntan a nós. Nós non temos nin idea dese proxecto, porque ademais non foi un proxecto que se falara previamente con nós. Sinceramente pediría, o que digo, que ao final este tipo de actuacións sirvan para algo. Outro exemplo que pon, o de destino turístico de Ourense, que preguntaron en alguna ocasión. Onte estuve buscando na páxina e efectivamente atopei o Castro de Armea en realidade virtual. Pero ese proxecto realmente fixemos unha evaluación de para que está servindo, se funciona realmente, se os datos están trasladando para os concellos, porque a miña compañeira, a concellera de turismo, me indica que non é así. Eu creo que estas cousas teríamos que intentar que serviran para algo, esas inversións, e xa digo, incluso a mellor é culpa nosa, non o digo neste caso, pero en último caso, reunir aos concelleiros da área e explicarles, mira, pois isto é isto, sirve para isto, temos isto montado, intentando usar estas ferramentas,
pero que teña unha utilidade, que non sexa captamos fondos e invertímolos en algo e despois queda aí un pouco non sei como explicarlo, en porro, non? Sin chegar a servir para nada real. Insisto que o mellor en este segundo proxecto, no outro non, teño clarísimo porque ali está a consigna sin usarse, é un problema noso de non ter chegado ás ferramentas ás que se nos daba a disposición. Pero estaría ben que desde a institución sí que se nos trasladara esas as ventaxas que temos con ese proxecto e para que serviría. De acordo? Nada máis. Moitas gracias. Bueno, o proxecto é o CROU primeiro, vamos. Daremoslle sin falta na Xunta de Portavoces contestación, porque sei que estaba pendiente de, me acordo ahora concretamente, era un pequeno detalle, pero acordo perfectamente, levase na área de benestar, unha área eficaz, estou completamente seguro que era tal, pero creo que ao mellor non dependía de nós, porque son proxectos que son, creo que cando menos nacionales, con subvención nacional, e a veces tamén dependen de outros, non é un fondo propio que tú executas conforme aos teus criterios, pero como non quero falar de memoria, damoslle resposta na Xunta de Portavoces, xa sin necesidade de outra cousa. Vale. Bueno, pues non hai ninguna... Sí? Unha última pregunta. Non sei se para se é cuestión desta comisión ou se na Xunta de Voceiros do LUMS o tema das comisións de lumes que quedáramos de ter, finalmente non tuvemos e hai que organizar. Si quedamos a ver, sí. Eso, Xunta de Voceiros, vale. Sí, vale, perfecto. Vale, non vamos máis? Non. Bueno, pues queda terminada, queda rematada a comisión. Pois vamos ca segunda das comisións, a Comisión Informativa Especial de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Neste caso ten en principio un orden de día sencillo. A primeira é a aprobación da acta da sesión anterior. Entendo que non hai alegacións e por tanto queda aprobada. Non hai puntos nesta comisión ordinarios, entonces queda en cuestión de urxencia que tampouco hai ninguna. Non sei se algún robo ou pregunta. Non? Pois entonces rematamos a comisión. Pois vamos ca terceira das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medios Rurais. Así ten asuntos do orden do día, empezando por o primeiro, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Como sempre, entendemos que está ben e que queda aprobada. Aquí hai un segundo punto que é a expropiación forzosa para a execución das obras de reforzo do firme da O0506 Velle San Miguel do Campo ou 0508 fase segunda no Concello de Pereiro de Aguiar. Ten a palabra que José María Lago. Este é José María. Sí, pero aí, non está nada. Bueno, nada, teño a palabra eu, que son alcalde. Vale, entón fago de portavoz. Nada, isto trátase simplemente de un reforzo de firme, afecta a unha finca que non ten herdeiros conocidos
eran 3 ou 4 fincas as afectadas mínimamente, todas chegou a un acordo con eles, menos estes que non teñen dono conocido. Entón hai que expropiar para depositar o diñeiro porque non hai quen yo entender, a entregar, nada máis. Vale. Por tanto, orden de intervención, espero que sean condescendientes e me deixen fora a carretera. Nada, é eso simplemente. Alguna cousa, non? Vale. Votamos. Sí. Vale, por favor. Gracias. Bueno, despois na seguinte, punto 3, moción do BNG de apoio á reivindicación do sector agrogandeiro galego, especialmente o ourensán. BNG, ten a palabra, entendo que o portal. Sí, bueno, boa tarde de novo. A verdade é que isto, pues, hoxe tivo así un certo pulo importante porque, non sei se coñecen, seguramente sí, que o propio Parlamento Europeo nunha votación moi axustada por 10 votos de 700 casi que hai no Parlamento Europeo votou a favor de que este tratado teña que pasar polo Tribunal Superior de Justicia Europeo e polo tanto quede temporalmente paralizado, ainda que sei que tamén a Sra. Van der Leyen xa dixo que, bueno, que se podía saltar eso e tirar para diante co que é a parte económica e deixar a parte do resto do tratado efectivamente, co cual ao final efectivamente van ter razón aqueles que din que o tema das votacións sirve para o que sirve pero non para todo. Bueno, indo aos acordos desta moción que, como ben vemos, ten preocupado moito o campo galego nestes días, pero a verdade é que, dende o Bloque Nacionalista Galego, sí que podo decir que xa desde comezos do ano 2025, finais do ano 2024, viñamos avisando da posible problemática que tería a aplicación dun tratado deste tipo, e agora semella que, efectivamente, unha boa parte do sector, cando menos o viu, e unha boa parte da ciudadanía tamén. Por iso propoñemos os seguintes acordos. Oporse ao acordo Mercosur-Unión Europea polas graves repercusións que terá o sector agrogandeiro galego e transmitir esta posición ao Congreso, ao Parlamento Europeo e á Comisión Europea. Segundo, rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da Presidenta da Comisión Europea de recortar máis do 22% os fondos destinados á política agraria común para o período 2028-2024. Decir que este 22% son máis de 20.000 millóns de euros, porque cando falamos así en abstracto parece outra cousa. Terceiro, exixir para o novo período PAC 28-34 unha mellora de financiamento para Galicia. Cuarto, establecemento por parte da Xunta de Galiza de xeito inminente a vacinación gratuita contra a dermatose nodular contagiosa en Galiza e levar a cabo por persoal propia Consellería antes de que a enfermidade chegue ao noso país para que sexa útil en áreas de prevención dunha situación moi complexa en canto a sanidade animal. Quinto, establecemento de medidas adicionais por parte da Consellería Medio Rural para prohibir a entrada en Galiza da dermatose nodular contagiosa. Sexto, exixir a Xunta de Galiza que as indemnizacións por animal, no caso dos baleirados sanitarios, estén actualizados segundo o prezo de mercado do gando. Sétimo, modificar e simplificar as normativas de aplicación da PAC ao territorio galego, tendo en conta a nosa especificidade, evitando criterios diverxentes entre distintas consellerías. E no Comité de Seguimento PPAC establecerase unha mesa de traballo para incidir na loita contra a burocratización da tramitación de axudas da PPAC, que permita a simplificación dos procedementos administrativos e a unificación de criterios entre as diferentes consellerías, servizos e áreas implicadas na aplicación das normas. Oitavo, promoverase unha reforma da Lei de Cadea Alimentar con indexación e referencias a marxes comerciais non abusivas. Mellorarase o coñecemento dos custos de produción no sector agrario mediante estudos específicos e amplia implantación dunha rede de explotación que facilite os resultados de distintas orientacións productivas. Estes son os puntos que solicitamos de acordo e, ao respecto desto, indicar que nós entendemos que se pode estar en contra ou a favor do acordo con Mercosur. O que pasa é que ou estás en contra ou estás a favor. Ou incluso pode ter un punto intermedio, pero o complicado ás veces é tratar de explicar o que non é posible explicar. Por lo tanto, tenemos o debate, evidentemente, no pleno, nos dirixiremos, pero a partir de aí isto é moi importante porque estamos falando de un tema que
afecta o campo, pero afectanos moito a todos e todas, que é o tema do cuidado do noso entorno medioambiental. E eu aí creo que fai pouco, este agosto, tuvemos a oportunidade de ver o importante que é ter zonas traballadas e con cuidado por parte dos gandeiros e agricultores. Desgraciadamente, creemos, ojalá non sea así, que se isto chega a ir adiante, eso vai ir a menos, é dicir, cada vez haberá un abandono máis potente do medio rural, cada vez haberá menos xente traballando no noso entorno, e iso, desde logo, sí que nos afecta a todos e todas. E por último tamén, un tema que non puxemos na moción, pero creo que é fundamental, que é o tema da soberanía alimentaria. A soberanía alimentaria vímola perfectamente cando foi o tema da pandemia, de onde tiñan que vir, de onde podían chegar os recursos que necesitamos todos e todas para alimentarnos. E non é posible, nós entendemos que non é posible, mellor outras forzas políticas disinten do que nós pensamos, poñer a nosa despensa na mans totalmente de terceiros. E de algum xeito isto é o que facemos. Pensar que outros nos van a producir para nós e traernos ese alimento máis barato, sin ningún tipo de repercusións cara a nós mesmos. E iso non funciona así. O mundo non funciona así. Estes días estamos vendo co máximo líder mundial, que dende logo sei que era o noso amigo, pero sei que o que en Davos lle deu un repaso a todos os países europeos que casi nos dice que é mellor que desaparezcamos. No mundo non hai amigos ou inimigos, hai aliados, intereses, etc. E se non defendemos desde aquí os intereses dos nosos gandeiros e gandeiras, creo que non están perdendo eles, estamos perdendo todos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Rubén, intervención por grupos. Grupo mixto. Sí, pois suscribo isto, son acordos, suscribo prácticamente todos eles. É certo que hai unha situación que pode ser moi grave para o agro galego, non para o agro galego, tamén, sino para o agro do Estado. E o que tamén é certo é que os acordos que aquí propón do Bloque Nacionalista Galego podos asumir con cariño, teño que analizar máis polo miúdo, pero francamente non me parecen descabellados. Ademais, despois de visto que ocorreu no Parlamento Europeo, no que a esquerda votou como votou, en moitas ocasións tamén atendendo basicamente intereses nacionais, partidos tamén, pero bueno, sí que considero que debería haber un período como pode ser o que se falaba hoxe a mañá de 2 anos de tramitación no Tribunal Europeo para mellorar esta convenio desde os gobernos nacionais e autónomos, pois promover medidas para precisamente mellorar a situación do agro, evitar a repercusión que pode ter todo isto, toda esta política no que é Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias. Democracia? Non? PSOE? Gracias, presidente. Boas tardes a todos e a todas. Realmente nós non podemos estar máis de acordo no fondo de todas estas cosas. A mellor discrepamos un pouco en certas opiniones. Eu falo polo meu grupo en este momento. Vamos facer unha reserva de voto para estudiar realmente o fondo desta situación. Hai certas cosas que non nos cuadran, outras sí, pero certas cosas que non. Entón, no pleno chegaremos a un consenso, seguro. Gracias. Moi ben. Patricia Torres. Pásate. Boa tarde a todos, gracias, presidente. Bueno, neste caso nos imos a manter a reserva de voto neste tema. Temos unha moción que traemos no seguinte punto e, bueno, digamos que vai un pouco sobre o mesmo tema con diferentes matices. Bueno, vamos a falar no seguinte punto ao respecto. Gracias. Moi ben. Alguna intervención máis? Non? Bueno, pues entonces votamos. A favor? Por demais entendo que nos reservamos o voto, non? Sí, vale, reserva de voto. Bueno, pues no seguinte punto do orden do día desta comisión temos unha moción do Grupo Popular en defensa do sector agrario gandeiro da provincia
ante a política agraria común e o acordo comercial entre a Unión Europea e Mercosur. Volve ter a palabra, neste caso, Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, bueno, supoño que tendes constancia de que presentamos unha modificación á nosa propia moción. Isto foi froito, pois, da incorporación de elementos que nos pediron os gandeiros que se incorporaran na nosa moción de cara ao pleno. Bueno, neste caso a presidencia, o presidente que está aquí, Luis, o que traslada esta portavocía é plantexarvos, se queredes, algún dos partidos que estades aquí, suscribirvos a esta moción e que fora firmada polo resto dos grupos, sendo unha moción, entendendo que está pactada, que está falada cos gandeiros e que eles mesmos trasladaron cambios, de que fose unha moción non dun partido político, senón pois da corporación, e tendo en conta que se dá voz ao que eles mesmos nos pediron. Entón, non sei, tendes tempo para falalo, lóxicamente, na xunta de portavoces decírnolo, pero sí que creemos que, bueno, que sería positivo pois que a Diputación, pois, sin falar de cores concretas, pois camiñáramos xuntos neste tema. Aquí, eles, bueno, pois lóxicamente nos tuvemos unha reunión con eles a semana pasada e hai puntos cos que habíamos acordado que se iban a traballar na Diputación, pois eles engadíronos para que quedara neste caso recollido na moción, como o tema do tratamento dos plásticos, o tema da recría das femias e demais, elementos tamén como, por exemplo, o tema de reclamar a reforma da política agraria para beneficiar neste caso pois os sectores que se poden ver perxudicados a través do pacto do tratado Mercosur, que ainda é verdad que hoxe pois a votación perdeuse, bueno, ahora a ver como se reformula todo isto. Tamén falaron do tema do silvopastoreo, de poder darlle un impulso ao silvopastoreo na provincia a través de axudas de subvencións que se lle podan dar neste caso. Tamén se falou do tema do mantemento dos camiños das concentracións parcelarias. Tamén nos pediron que se lle dera traslado á Confederación da necesidade da limpeza dos cauces, dos ríos e demais, porque dice que lle genera moitísimos problemas ás súas explotacións. Bueno, aquí tedes un pouco toda a moción, en xeral, tamén falamos do tema do cumprimento da Lei de Cadea Alimentaria, que tamén é positivo, garantir que non se venda nunca por debaixo dos custos de produción e demais. Entón, bueno, pensadio, nos entendemos que o debate ten que ser no pleno, pero lóxicamente, bueno, damos vos esa posibilidade, xa que en algunha outra ocasión no pleno sí que se dixo porque non se nos dixo a ser un tema de interese xeral de leválo pois en conxunto, e o presidente así me trasladou que vos lo dixera hoxe aquí, tamén o comentará el agora, de poder facer unha moción neste caso conxunta de todos en defensa do sector. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Sí. Precisamente esa proposta de chegar a poucos partidos, ou seja, algún ánime, creo que os gandeiros e labregos da nosa terra precisamente que se traballen en común. Entón, eu sumareme a esa proposta se existe, se chega a ese acordo. Perfecto, moitas gracias. Democracia? Non? Benega. Bueno, pois, a verdade é que eu creo que partimos de posicións bastante separadas, porque aí escapouse por parte da voceira unha palabra interesante. Dixo que esta votación non se perdeuse, e eu entendía que esta votación non se ganarase. Fíxense vostedes a mesma votación o que dá de si, ou para un lado ou para outro. Eu creo que se ganou, sinceramente o digo. Entón, claro, non penso que se perdera, insisto. Pero aí o tema é o seguinte. Vostedes dicen que esta moción foi acordada co sector. O punto segundo da modificación acordouse co sector. Non sei se... A ver, porque eu entendo que engadiron efectivamente o noveno e o oitavo e o noveno. Pero o segundo parece que dice o mismo, pero non é o mismo. Fíxense vostedes. Punto segundo, decía inicialmente, instar o goberno de España... No, perdón, un segundo.
o punto no que se di así. Está o goberno de España que defenda ante as institucións europeas os intereses do sector agrario galego e ourensán e a que se opoña a ratificación do acordo comercial Unión Europea-Mercosur nos termos actuais. E despois engade, mentras non se garantan condicións de competencia xusta e igualdade de exigencias sanitarias, ambientais e laborais. Que isto, por certo, estas engádegas que fixo a Comisión polo camiño xa dixo o presidente del Mercosur, que a mí non me gustará, pero con certa lógica, como se chegas a un acordo non vale que unha parte despois cambie o acordo polo medio do camiño. Pero bueno, eso vamos a deixar aparte. Pero o segundo punto que vostedes trasladaban era este. E hoxe atopámonos con unha nova moción que di instar aos diputados españoles, especialmente os galegos, a defensa dos intereses do sector agrícola e gandeiro para que garantan que se cumpran as albarcadas de competencia xusta tales como a igualdade de exigencias sanitarias e ambientais laborais. Fíxense que o que sacaron xusto foi que se opoña a ratificación do acordo comercial da Unión Europea-Mercosur. Eso foi xusto que se sacou deste punto. Non deixa de ser significativo. Eu non sei se foi un erro na transcripción. Claro, vale. Eu creo que efectivamente, bueno. Depois, por outra banda, eu podo estar de acordo en axudarlles e desde logo por nós non vai quedar. Pero o que non deixa de chamarme a atención, digolle moitas veces ao Partido Socialista cando presentan aquí as súas mocións, tampouco é nada novedoso, é o tema de que a Diputación de Ourense se acabe facendo cargo de todas aquelas competencias que son de outros, pero que acabamos nós asumir. É dicir, eu recordo, como Concello de Medio Ambiente, que tiña un espazo no Concello de Allariz para acumular os plásticos agrícolas no meu Concello e viña a recollelos SEAG. Xunta de Galicia. Eso de repente colleu SEAG e dixo, non se fai máis. SEAG non, Xunta, por suposto. E efectivamente deixou de facerse. Este ano pasado, no 2025, houve un debate no Parlamento Galego, na Comisión de Agricultura, sobre este tema. A Xunta de Galicia dixo que non o podía facer porque era ilegal. Era ilegal que fixera esa recollida de plásticos a Xunta de Galicia. E agora vamos a facer na Diputación. Me parece estupendo. Pero a mí o que me gustaría que me explicaran como pode ser que a Xunta diga que é ilegal facelo eles e pode facelo a Diputación Provincial. Eu entendo que a Diputación temos unha gran capacidade, pero non deixa de ser algo significativo, Non deixa de ser algo significativo. Eu entendo que isto ten que facer é a Xunta de Galicia. Farémolo nós. Pero como non o poden facer eles e o podemos facer nós? Efectivamente merece unha explicación, incluso dun punto de vista técnico-xurídico. Pero fagámoslo. Non digo que non, ao contrario, fagámoslo. Pero, claro, aí nos terá que explicar por que acabamos nós acollendo competencias que, desde logo, a esta Diputación creo que se escapan bastante. A partir de aí, eu non teño ningún problema en falar do que queiramos. Pero o debate de fondo está claro. E podemos estarnos confundidos. Díxeno nunha intervención de todo. O mellor é que a mí se me explican ben hasta Mercosur é super beneficioso para o país. E o mellor o que tiña que facer outras forzas políticas é defender esa postura de que é beneficioso. Non digo que non, porque pode ser. O que non ten sentido é que estemos mareando a perdiz aquí e dicindo certas cousas que a min, a verdade, que me sentaron fatal. Porque nós temos unha postura mala ou boa, pero levámosla desde o principio. Damos acá, dixemos, e seguiremos dicindo. E outra xente, pois parece que un día dice unha cousa, o día seguinte a contrario, e encima intentan montarnos a nos xente ao risco. E non vamos a permitir. E quero que quede claro, porque ás veces, a ver, xa saben o que opino eu da política, vale? E eu creo que efectivamente, decía o compañeiro, está para solucionar problemas, non para crear. Pero como está para solucionar, non para crear, tenemos que ir de frente. E senón, temos un problema todo. Eu o primeiro, porque así non me gusta. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Sí, eso é. Sí. Bueno, recollendo o guante de Patricia, refundir de ambos grupos a moción, se chegades a un acordo, por non trasladades ao resto dos grupos e valoramos a posibilidade de sumarnos ou non. Eu creo que a divergencia neste caso son claras. Se chegades a un acordo ambos grupos e refundides a moción nunha sola,
Porque, claro, a mí cóstame poñerme a analizar esta última modificación que fixo o Partido Popular, non sei se é a última ou a penúltima, se se vai quedar aí, se se vai retirar ou se se vai refundir ou todo demais. En todo caso, o debatiremos no seu momento, pero só, se entrar de debate, eu só poñía un exemplo. Outro día, bueno, como caise todos os concellos, tuvemos cabalgata de Reyes nos concellos. Eu, como me gusta, bueno, estaba ali en Terrapazallada, cando formaron a cola toda para ir do Rei de Magos a pedir, iban todos ca carpiña do Rei de Magos. Eu dicía, rapaces, pedide só unha cousa. Pedide só unha cousa, claro. O problema é cando que eu tamén lo aprendín, tamén aprendi de alcalde. Ao principio dicía así a todo, cando me viñan os veciños pola porta, e a veces é difícil dicir non, ou explicarlle cando tens que defender unha postura, que esa postura, aunque vai en contra do sentimento dos veciños, hai que explicarlle. Debatirémolo, creo que dá para moito xogo, tanto a moción do Bloque Nacionalista Galego, como a que traeder vos, e tamén analizaremos, por suposto, as posturas nestes días con respecto, digamos, á manifestación, reivindicación dos gandeiros e demais. En todo caso, bueno, reservamos o voto para o pleno. Se chegades a un acordo dos grupos non lo pasades, o analizamos e vemos a posibilidade ou non de chegar a un punto de acordo. Gracias. Sí, pase. Bueno, Bernardo, eu entendo que a ti gusta facer lecturas, non sei, por outras vías. Eu, sinceramente, quizá por formación, hoxe houve unha votación en Europa e a votación, o resultado da votación é que perderon. Foi o que dixen, non dixen nada, e ti sácalo de contexto por completo. Simplemente votaron 334 en contra e 324 a favor, algo así foi. Bueno, simplemente dixen objetivamente o que pasou, ni máis ni menos, pero non entrou en que se é positiva ou non positiva a votación. Con respecto ao tema das competencias, aí vou a deixarlle a palabra ao presidente, porque creo que o quere explicar el. E con respecto ao tema do punto 2 que dices, eu teño aquí o que mandaron os gandeiros, mandaron eles. Nos entregamos a nosa moción e dixémoslle que se querían facer algunha mellora ou modificación que nos la trasladaran e que nós revisaríamos. E nos integramos por completo a totalidade do que nos trasladaron. Por tanto, non hai manipulación, ao que hai a integración das súas propostas na nosa. Por iso, tamén vos, neste caso, vos planteamos a posibilidade de sumarnos todos á mesma. Álvaro, é a decisión vosa, nos ofrecémoslo, e vos tedes a capacidade como grupo de decidir. O que non... Sí, o que vos tedes que... A pelota está no vosso tellado. Nos, generosamente, estamos vos dicindo, se queredes, non hai siglas e hai un acordo de todos os partidos. Se vos non queredes pois facela vosa, que sumemos todos e rememos todos xuntos, como os gandeiros tamén queren, pois esa é unha decisión vosa. Pero non nos poñades a pelota no noso tellado, porque nós a pelota xa vos la trasladamos e xa vos dimos, neste caso, a xenerosidade de ofrecervos que a nosa moción, que foi modificada hoxe, de acordo que eles nos trasladaron, pois é o que hai. Se vos parece ben, e se non, bueno, pois non pasa nada, defendémola nós, e xa está. Pola miña parte non teño nada máis que dicir e habrá debate no pleno. Ben, alguna intervención máis? Sí. Bueno, perdona. Vale. Venga. Sí, no, eu digo, non me parece lógico levar dúas mocións moi similares cando se intenta, ou similares ou distintas, ou como queda chamar, pero sobre o mesmo tema, cando se intenta, digamos, un consenso. Pero en todo caso, indudablemente, si entre Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular non chega a un acordo sobre a moción, pois é difícil, digamos, que nós podamos fazer, porque creo que se había que referido. E sobre outra cousa, é dicir, cando ambos partidos falades de que un ganaron a votación e outros perderon, eu creo que estáis analizando moi mal a situación. É dicir, o único que se solicita, a única votación é un informe xurídico. No. Sí. Se solicita un ditame xurídico do Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Ditame, claro. É dicir, eu non sei se iso é unha
non sei se cambia, é dicir, da mesma forma que se nós pedimos un ditame xurídico dun punto que queramos tal, ou un asesoramento jurídico. Eu creo que aí non hai nin ganadores, nin, non sei, atribuíse de todas formas. Unhas que ganan, outros que perden, me parece un pouco surrealista. En todo caso, oye, eu estou a que vos poñades de acordo, que faledes e que nos trasladedes ese punto de acordo, si o hai. Sí. Non é eso. E, bueno, cada un sabe o que votaron os seus representantes en Europa. Entón, evidentemente, ganaron uns e, sinceramente, pensamos que íbamos a perder, digo claramente. Pero ganaron uns e perderon outros porque votaron outra cousa. Uns votamos que sí a pedir o informe e outros non o informe. É que vaya ao Tribunal Superior de Justicia. Dictame Claro. xurídico. Porque o informe tamén se pediu. Porque perdeuse. E, claro, o informe perdeuse. Fixe vostedes se non é o mismo. Había dúas votacións, unha antes e outra despois. E unha foi favorable a que sí, que chegara isto ao Tribunal Superior de Justicia, e a outra que era, precisamente, o que vi vostede, un informe, esa saliu negativamente. Vale? E, neste caso, cando votas, a nos pasamos habitualmente na Diputación, perdemos. Sí, pero Perdemos. Entonces, claro, en este caso, eu sinceramente creo que está facendo unha lectura equivocada do tema. bueno, Evidentemente, vale. en lugar de un debate, moi breve, brevísimo. Sí. Quero decir, Sí, o dictame informe é clara, o dictame é vinculante. Entón, hai o que aclarar a alguén. Se me permiten logo, empezando por este último punto, vamos a ver, primeiro, de acordo con Xosé Carlos, efectivamente, a ver, unha cousa é un informe e outra cousa é un dictame. Pedir un dictame non significa ganar nin ir en contra do tratado. Estáse pedindo un dictamen para ver se o tratado é conforme aos tratados da Unión Europea, non Mercosur sí, Mercosur non, non nos veñamos arriba, non é Mercosur sí ni Mercosur non, é si é conforme á legalidade, tal, o sea que, bueno, eu tampouco entendo que é así. Despois, eu din que as mocións son semellantes, non, eu tamén lanzo unha pregunta, se a súa moción no seu momento, pois, se non me quere contestar agora xa o faremos no pleno, pero é posible votar por puntos ou non, porque hai algúns puntos que non temos ningún problema en aceptar, xa digo de clara, incluso coinciden sustancialmente cor nosos. Pero, sí, vale, sí, vale, perfectamente. Hai outros que xa digo que non, e por eso non podemos votar a favor a súa moción, porque nós temos claro o que hai aquí. O que lle podo decir aquí é que as cousas que se plantean aquí, efectivamente, pois foron trasladadas as persoas que se viñeron aquí a negociar cando pediron e les fixeron esas emendas. E nada máis, simplemente en boa medida. A primeira é unha cuestión que eu tampouco creo que incluso non pasaría nada con poñer a segunda e recuperar a anterior, creo que son compatibles perfectamente, a nosa, pero bueno, eles preferiron eso, non hai ningún problema, en recuperar incluso a anterior nosa e añadir esta que poñen eles, a da segunda, vale? Pero, porque a esencia do que nos plantexamos é fundamentalmente ese tema que tense dito, que é o garantir os controles e as cláusulas de salvaguarda. E por último, no que falaba das acordos. Os acordos que chegamos aquí explicouse perfectamente. Nos, no tema no que nos pediron, son cousas que te di que son incompatibles ou que non son legales. Mire, primeiro, aquí o que chegamos é aquí cun técnico na mesa que viñamos a negociar, tamén cun informe dun técnico. O que dixemos é que faríamos o expediente do tema dos plásticos para pedir a excepción, que é o que hai que facer, tramitar un informe e ou tramitar un expediente para pedir a excepción de poder prestar ese servicio. Non terán que dicir que sí ou que non, se o dixamos eles, que o temos que pedir á Xunta. De acordo? Eso non se fai da noite para a mañá, é un expediente para pedir a excepción á Xunta para que a Diputación pode prestar un informe que, dados os antecedentes que hai, era moi asumible.
En canto a quen ten que retirar eses plásticos, evidentemente o produtor. O que está tratando é que estamos enchéndonos a boca de que queremos axudar ao sector, tenemos que axudar con alguma medida, con subvencións, ou con unha prestación dun servicio como este perfectamente asumible. E por outra parte, cando nos fala de competencias que asume esta Diputación e que non pode asumir ou que non debe que son como inventadas, mire aos seus compañeros da Diputación de Lugo. Mire exactamente os seus compañeros da Diputación de Lugo, os seus compañeros, non o Partido Socialista. Da Diputación de Lugo, e mire, se o que aprobamos nós é moi distinto do que teñen que ser implantado. Vale, pois con isto creo que están aclaradas as cuestións. Votamos logo, se lles parece. A favor? Por demais, entendo que se reservan o voto. No punto 5 temos a moción do Grupo Socialista para a recuperación e impulso do proxecto de soterramento da avenida Otero Pérez. Perdón, que non dei. Ten a palabra o Sí, Concello do Partido Socialista. moi breve o asunto. Bueno, recentemente vense de firmar un convenio entre a Xunta de Galicia e o Concello de Ourense para facer a avenida Otero Pérez un refugio climático, unha plantación dunha serie de árboles e, bueno, teóricamente, ou espero que na práctica se dé un pouco de sombra a xente que pase por ali. Bueno, creo que non digo nada novo cando isto é unha bella reivindicación de diversos grupos políticos, incluído o noso, ao largo dos últimos anos, de que o objetivo de toda a ciudadanía de Ourense, creo eu, de todo o grupo político de Ourense, o objetivo final da avenida Otero Pérez é o soterramento da mesma para poder fazer permeable os dous campos universitarios. Creo que todo o que non pase por aí, todos son remendos. Se fai pouco se gastaron ali nun pouco de césped artificiales, dúas glorietas, unha cantidad inxente de diñeiro, e agora se gasta outra inxente cantidad de diñeiro en árboles para facer, bueno, un sombreado na mesma. Eu creo que unha vez por todas o que se debe acometer é un soterramento da mesma e facer unha obra que creo que é ampliamente demandada por a ciudadanía de Ourense e por todo o grupo político, me consta tamén. Entón, debemos exixir a Xunta de Galicia de que neste caso concreto non nos dé migajas e nos dé un proxecto que demandamos todos os veciños de Ourense. Os puntos de acordo son moi sinceros: unha, ratificar o compromiso institucional que xa adquirimos no seu día aquí na Diputación de Ourense para o soterramento do mesmo. Segunda, instar ao Concello de Ourense a impulsar de xeito urxente os estudios técnicos e de viabilidade necesarios para definir o alcance da actuación, os plazos de execución e o modelo de financiamento requerido. Terceira, solicitar formalmente a Xunta de Galicia que asuma o compromiso económico para facer esta obra. E cuarta, crear unha comisión de traballo entre as institucións integrada por representantes da Diputación de Ourense, Concello de Ourense, Xunta de Galicia e a Universidade de Vigo, que por fin podamos acabar este fin que creo que é de recibo, merecido e necesario para a cidade de Ourense e para a provincia de Ourense, diría. Moitas gracias. Ben, turno de intervención do grupo mixto. É certo que di don Álvaro Vila que, desde logo, non é unha reivindicación nova. Leva moitos anos sendo isto unha proposta de diversos grupos políticos, entre eles o Partido Socialista tamén no seu día, pero, desde logo, instar o Concello de Ourense desde a Diputación a min déixame abraiado. Abraiado. Só digo eso. Moi ben. Siguiente, perdón, Concello, non. Vale, pois Bloque Nacionalista Galego. Pois eu agardaba que o señor alcalde de Ourense tuera a intervención magistral neste punto, que ao final é a súa cidade, non? Non, vámoslo deixar tamén para o debate no plenario, onde interverá o compañeiro Puga, que creo que desto leva máis que a min, sabe mellor a necesidade dese soterramento, que sin dúbida sí que creo que hai consenso en que é necesario. Bueno, mellor, efectivamente, no pleno do Concello de Ourense creo que xa se tendeu aí en distintas oportunidades. Moitas gracias. Perdón. Estou perdido.
Bueno, pues nada, es un tema que ya hay hemeroteca suficiente para poder volver a debatirlo y bueno, desde el grupo provincial del Partido Popular, al igual que el grupo municipal del Ayuntamiento de Ourense, tenemos las ideas claras sobre este proyecto y bueno, pues ahora en este punto no vamos a reservar el voto y lo debatiremos en el pleno. Muchas gracias. No hay ninguna intervención más. No, vale. Pues venga, vamos a votar. A favor. Os demais entendo que todos nos reservamos o voto. Sí. 3 a favor. Moción de urxencia non hai. Segunda pregunta. Non. Bueno. Se non hai nada máis, queda finalizada a comisión. Estamos todos, vale, por favor, estamos todos, vamos a reanudar a comisión. Vamos a cuarta comisión informativa de políticas sociais e concretamente na orden do día, no primeiro, como sempre, a aprobación da ata anterior, queda aprobada. E no seguinte punto, punto segundo, moción do Grupo Socialista para exigir estudios rigurosos sobre o impacto das políticas da Xunta de Galicia na provincia de Ourense de deterioro dos servicios sanitarios e educativos. Quen ten a palabra? Susana, sí.
Boas tardes de novo a todos e a todos. Bueno, a nosa moción é para instar uns estudios rigurosos sobre o impacto das políticas da Xunta de Galicia na provincia de Ourense e o deterioro dos servicios sanitarios e educativos. Entón, como xa todos temos a moción, eu paso a ler os puntos as propostas da acordo. Primeiro, instar o INORDE a encargar estudos rigurosos sobre o impacto territorial, económico e social do deterioro dos servicios sanitarios públicos na provincia de Ourense, prestando especial atención, entre outros, á situación do Hospital Comarcal de Valdeorras, ao peche ou redución de servicios en centros de saúde rurais, as listas de espera no Chou, a supresión da unidade post-Covid de Ourense, ao estado das instalacións sanitarias, as dificultades de acceso a servicios especializados nas comarcas e aos efectos sobre a economía familiar, a conciliación laboral e a calidade da vida da poboación, especialmente en zonas como Valdeorras, Verín, o Carballiño e Terras de Tribes. Segundo, instar o INORDE a encargar estudos rigurosos sobre o impacto territorial, económico e social de disminución dos servicios educativos públicos na provincia, analizando especificamente a falta de plazas públicas de educación infantil de 0 a 3 anos, os problemas de capacidade en centros de ensino secundario, a situación de centros con problemas estruturais, os recortes en programas de conciliación, a inactividade dos consellos escolares municipais e os efectos sobre as oportunidades laborais das familias, con nomeada incidencia nas mulleres. E terceiro, establecer que os estudios sexan realizados por equipos de investigación con especialización acreditada nas materias correspondentes, utilizando metodoloxías contrastadas que garantan datos obxectivos e verificables, mostras representativas con marxes de erro especificadas, cuestionarios metodolóxicamente neutros sin inducción de respostas, análise comparativa con outras provincias ou comunidades autónomas e propostas completas de medidas correctoras, evitando en todo caso a difusión de resultados preliminares ou inacabados con fins de propaganda institucional. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións. Grupo Mixto. Me dixo que é unha moción sumamente detallada, máis unha moción parece algo máis, parece xa o propio informe. Pero bueno, a vida de nova, pila de nela sobre la que é sobre no debate. Os Reyes Magos se decidiron máis compón. Bueno, os Reyes Magos Deo? Non. Bloque Nacionalista Galego. Bueno, boa tarde, moitas grazas, presidente. Bueno, pois nos pensamos casi igual que Xosé Carlos, que é unha moción que parece que collemos aquí un par de cousiñas de aquí, un par de cousiñas de lá, removemos e saliunos un cóctel, porque realmente leva un montón de cousas, unha moción sobre un informe. Bueno, temos que ler o informe en profundidade, pensar na moción e, por suposto, vamos a reservar voto hasta que teñamos certa claridade do que queremos traballar aquí, porque realmente aínda non sabemos se queremos pedir informes, se queremos solucionar problemas que existen ou se queremos simplemente manifestar que hai problemas. Entón, reservamos voto. Moitas grazas. Moi ben. Temos aquí. Patricia. Bueno, nos imos reservar o voto, pero a verdad que nos chama a atención. Por un lado pedides que ao INORDE desapareza e por outro lado pedides que faga informes e que é un pouco contradictorio. Por certo, os gandeiros outro día dicían que estaban encantados ca labor que facía o INORDE. A próxima vez traerémolos a eles para que defendan o INORDE, porque igual vos levades unha sorpresa e tendes máis valor do traballo que se fai ali. E nada, vamos a reservar o voto como dixen e bueno, debatiremos no pleno. Nada máis, gracias. Algún turno de intervención a maiores? Non? Bueno, pois entón votamos, que eu creo que xa está claro o sentido do voto. A favor? Por demais, entendo que nos reservamos todos. Tú sí? Vale. Moi ben. Sí, sí, motivo de urxencia, sí, ahora, bueno. Motivo de urxencia non hai, pero vos sí, sí. A ver, por orden, a mí non era... Sí, no, es que me solicitó Rafa que lo dijera que
pedisteis un estudio de impacto de la eliminación de paradas de servicio ferroviario de alta velocidad en la estación de La Gudiña. Es un estudio que se encargó de Norte. Sí, si nos lo pueden pasar. Sí. Gracias. Seguimos a petición. Xa. Sí, a todos, que lle pasa a todos os grupos, sí, home, sí. Claro, sí, claro, por suposto, a todos os grupos. Anotamos para decir que vale. Estudio, sí, a todos os grupos, sí. Vale, alguma cousa máis? Non? Bueno, pues entonces quedar... pregunta, perdón, como vos meteu outro... Vale, perdón, sí, pregunta. Sí, bueno, o ano 2025 se había plantado por primeira vez o plan de vivendas, se habían feito as solicitudes, quixera preguntar como estaba o procedimento e cando se resolve, digamos, as solicitudes que fixeron os concellos por a vivenda. Valoramos a solicitud hace un par de días. Hay un par de dudas que tenían. Me imagino que en breve. Semana que viene, 2 semanas, como muy tarde. ¿Cómo? Sí, te preguntei. Pregúntachelo, sí. Vale, pues responde tú logo. 32 solicitudes, 5 creo que están mal e 27 ben. Sí. O sea, que se van a conceder todas as que se pediron, as que están ben. Non creo que se veñe para todos. Solicitudes. Las horas que das despois. 27 eran... 27 que eran a 50.000. 40.000. 40.000. Para 14 máis ou menos. 27 vos, había 32 solicitudes. Vale. 32, 27 vale. Vale, alguma cousa máis? Non? Non, bueno, pues entonces queda rematada a comisión. Moción de urxencia non hai. Erros e preguntas? Tampouco. Entonces queda rematada a comisión. Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. No orden do día, primeiro acta anterior, aprobada, moción de urxencia, non? Preguntas? Tampouco. Está rematado as comisións. Como?